Hola, buenos días. Yo soy Sonia Cruz y ella es Carmen Mejía y vamos a leer el capítulo 9 en gallego. Penso que para sair o Principiño aproveitou unha emigración de paxaros salvaxes. Aquela mañá puxo o seu planeta en orde. Limpou con cuidado o charrizo dos dous volcáns que tiñan actividade e que lle servían para quentar o almorzo polas mañáns. Tiña tamén un volcán apagado que limpou a si mesmo, pois, como el dicía, nunca se sabe o que pode pasar. Se se lles quita o charrizo, os volcáns arden sen erupcións, lentamente e con regularidade. As erupcións volcánicas son como o lume das chemineas. Vese ben que na Terra somos demasiado pequenos para limpar os nosos volcáns, por iso nos dan tantos desgustos. O Principiño arrincou tamén con melancolía os derradeiros xérmolos de baobab. Pensaba que non ia volver xamais e todos aqueles traballos familiares parecíanlle aquela mañá extremadamente doces. Cando regou a flor e se preparou para colocala ao abrigo do fanal, sentiu ganas de chorar. «Adeus», díxolle a flor. Ela non lle respondeu. «Adeus», repetiulle. A flor tusiu, pero non porque estivese atatarrada. «Fun unha parva», díxolle ao fin. «Trata de ser feliz». Sorprendeuse de que non lle zafrañase e quedou desconcertado, co fanal no aire. Non comprendía esa tranquila dozura. «Sí, quero te», díxolle a flor. «Se non te decataches foi por culpa miña, pero iso non ten importancia. Ti fuches máis parvo ca min. Trata de ser feliz. Solta dunha vez ese fanal. Xa non o quero, pero o vento... Non estou tan acatarrada, o aire fresco da noite farame ben, son unha flor». E os animais? Terei que soportar 2 ou 3 eriugas se quero coñecer as bolboretas. Coido que son moi fermosas, senón, quen vai vir a me facer visitas? Ti estarás lonxe, e cando os animais grandes non sinto medo, teño as miñas botas. E amosaba inxenuamente as súas 4 espiñas. Despois engadiu: «Xa que tes decidido marchar, marcha xa. Non alongues máis a incomodidade da despedida». Non quería que a vise chorar. Era tan orgullosa.